Imos coa información deportiva. A carreira pola diversidade de Ámbar regresa a Ribeira co seu formato presencial. Ademais de poder optar por unha andaina virtual, a cita será 11 de xullo ás 10 da mañá. O consistorio ribeirense acolleu este mediodía a presentación da carreira pola diversidade que organiza a Asociación Ámbar. Un certame que nesta sétima edición volta a ser presencial, ademais de ofrecerse a posibilidade de realizar unha andaina virtual. A actividade foi presentada pola presidenta de Ámbar, Milagros Rei, Mari Carmen González, psicóloga da entidade, Abraham Benítez, voluntario e adestrador do equipo de running de Ámbar, Fernando Carballo e Héctor Vidal, integrantes do equipo, e o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz. A presidenta de Ámbar resaltou a necesidade de organizar este tipo de eventos para contribuir á inclusión na sociedade das persoas con diversidade. É moi importante para nós facer esta carreira e darlle visibilidade ás persoas con diversidade, porque é unha forma de traballar a inclusión na sociedade. O mundo do deporte é moi amplo, entonces é moi importante tamén que as persoas con diversidade participen. En esta sétima carreira, despois do parón do COVID, volver a vernos, aínda que sea de unha forma un pouco diferente, xa Mari Carmen e Abraham o expoñerán despois. É importantísimo volver a estar visibles, volver a estar cercanos, que é moi, creo que somos así moi de tocarnos, moi de estar uns cos outros, e iso xa o botábamos en falta. A carreira dará comezo ás 10 da mañá o 11 de xullo. Saíndo da esplanada de Coroso, contará cun número máximo de participantes de 150 prazas, das cales quedan vacantes unhas 70 nestes momentos. Segundo informou Abraham Benítez, as saídas serán de 5 en 5 cada 20 segundos para cumprir protocolos anti-Covid. Ademais, recalcou o feito de que, a diferenza de anteriores convocatorias, non se quere facer un chamamento a que as espectadores, por prevención, nin tampouco está previsto un acto público de entrega de trofeos. Ahora no Consello de Ribeira, neste caso, salimos de 5 en 5 cada 20 segundos, separado ca distancia que nos permite ahora a Federación Gallega de Atletismo, un metro e medio. A partir das 10, como comentaba a Mari Carmen, sobre todo para non xuntar aglomeracións de público, que é moi importante. Este ano, ao contrario, non chamamos ao público, que se poden quedar na casa, mellor. Despois, o tema da seguridade, agradecer o despliegue que ten o Consello de Ribeira de Protección Civil, que este ano vanse volcar máis que outros anos, e a Policía Local, máis ben por a seguridade do corredor e, sobre todo, polo tema do COVID. Por a miña parte tamén, sobre todo, invitar a que a xente se inscriba. Quedan 72 plazas, se non me equivoco, e quedan uns días para pechar a inscripción. En canto á andaina virtual, coa iniciativa preténdese alcanzar un maior número de persoas e promover a participación e convivencia cos valores de Ámbar. As persoas que se inscriban poderán subir ás redes sociais unha fotografía ou vídeo realizando a andaina entre o 9 e 11 de xuño e etiquetar a Asociación Ámbar. Poden escoller ruta, quilómetros e equipo propio. A carreira será o día 11 de xullo e empezará ás 10 da mañá. Este ano empeza un pouquiño máis cedo, pois precisamente, polas exigencias dos protocolos COVID, pois que vai a facer falta dedicarlle máis tempo á saída. Pero tamén, ademais da carreira, haberá tamén unha andaina que será, paralela, pero non paralela, non? Será unha andaina virtual na que, como sempre pensamos en todas aquelas persoas que todavía non se dedican ao deporte ou que o deporte competitivo non lle chama tanto, pero sí o deporte ao aire libre e os espacios de convivencia. Pois esta andaina tamén é para que participemos todos, as familias, as persoas aos que lle gusta facer deporte ou as persoas que non. E simplemente, hai que facer a andaina co dorsal, inscribirse na andaina, facer unha foto co dorsal e subila ás redes sociais e participar entre o día 9 e 11 de xullo. Dous dos participantes usuarios de Ámbar destacaron a emoción de volver a contar con esta proba na que poñen todas as ganas. Ambos tratarán de lograr unha boa posición e, sobre todo, superarse a si mesmos, desfrutando co resto de competidores. Pois para mí esta carreira
es muy especial, ya hace 5 años que la corro. El año pasado la verdad que para mí fue duro, no poder estar presencialmente. Eché de menos a compañeros, a amigos, aunque en la pista fuéramos rivales, después nos alegramos por quien ganara y están amigos. Y este año yo creo que mi reto va a ser superarme a mí mismo. A gente, con esos amigos, hai aí un que queda, a ver se pode quedar Penedo Soluno. O rexedor ribeirense que se inscribía este mesmo día na proba anima a toda a veciñanza a participar. A proba que ten que ver co deporte, pero o importante desta proba non é o deporte, senón o seu significado. Polo tanto, hai nivel para toda clase de personas para poder percorrer por Ribeira esos 5 kilómetros, pero sobre todo é dar a conocer unha vez máis o traballo de Ámbar, ao cual nós lle estamos tan agradecidos. Creo que en este Concello ter as asociacións que temos, a preocupación que temos pola xente que o necesita, por ter eses valores que a diversidade pois acaba enseñándolle á sociedade é moi importante. E ao final o importante é que iso se visualice. Eles, a súa visualización é o traballo que fan durante todo o ano, pero é importante que a xente tamén o vexa con este tipo de cousas. Por iso eu animo a todo o mundo que participe, esos 70 que todavía quedan por apuntarse. As inscricións tanto da andaina como da carreira poden facerse ata o 8 de xullo á medianoite en cronotec.es, onde tamén se pode optar por colaborar co Dorsal Cero e abonar unha cota solidaria se non se pode asistir. A cota de inscrición é de 6 euros e a recadación será destinada á adquisición de material para a prevención do contagio por COVID para as persoas con diversidade intelectual.